Fochancas e danos no firme é o que a diario atopan os que atravesan pola Nacional 550 o seu paso por Ordes. O estado da calzada supón un problema de falta de seguridade non só pros condutores, senón tamén pros veciños que reclaman solucións para evitar incidentes na zona. A diario son moitos os condutores que atravesan a Nacional 550 o seu paso por Ordes e fano nun treito de vía que está a supor desde hai tempo un problema de inseguridade. Fochancas e danos no firme é o que sofren a diario non só os que circulan por esta estrada, senón tamén os veciños da vila. Está bastante mal. Só poden ir mirando tamén. A cada paso peor, parece mentira que deixen unha carretera como esta así de... A ver se arreglan unha vez, porque hasta Següeiro está moitos sitios que están fatal. Non está nada ben. Fatal. Llena de bache, rajas por todos lados. Unha deterioración do firme que ven de vello e que se vai amañando con reparcheos puntuais, pero o problema segue a pesar dunha circunvalación recomendada por os vehículos de gran tonelaxe que non consegue frear o alto volume de tráfico neste punto. Moitísimo, demasiado, porque siguen vindo os camións con carga, cando teñen unha carretera de circunvalación para marchar, siguen pasando por aquí. E moito tránsito de camións, eso que agora últimamente desvíanos por afora. Os camiones que pasan por aí están con vehículos pesados e que, a ver, hai circunvalación para por fora, pero por o centro de órdenes que non debían pasar, vamos. O mal estado do firme fai que as reclamacións sexan constantes, unha problemática que levou recentemente a solicitar a reparación do firme e a adopción das medidas precisas para a súa limpeza. Medidas necesarias para evitar incidentes, especialmente en días complicados como hoxe, con chuvia e moito tráfico na estrada.